Pois moi boas tardes a todos, gracias por estar aquí. Son Xairo, se non me conocedes, creo que sí. E hoxe ides escoitar o Alalá de Monterrey, que é pois unha obra que fixen como parte do meu traballo fin de estudios de composición. Fai unha semana ou dúas escoitábamos aquí neste mismo auditorio, interpretado pola banda do Conservatorio A Muñeira de Monterrey, que é a obra que completa pois este díptico. Estamos, a fin de contas, representando imaxes parecidas, porque estamos representando os incendios que houbo en Monterrey, unha vila de Ourense, pois o pasado verán. O que imos facer, pois en última instancia, é a través da música, a través pois, de efectos de electrónica, temos aquí a cuadrafonía, pois facer unha imaxe musical dese incendio. Queremos, a ver, se ese é o objetivo final, que aquí o público se insira dentro desa atmosfera, que se imagine nesa situación de incendio, que se imagine as atmosferas, que se imagine pois, na natureza antes do incendio, que se imagine durante o incendio, que se imagine esa imaxe que nos queda despois, desolada. Temos aquí unha chea de cousas, unha chea de material, temos micrófonos, temos aquí un teclista e temos tamén luces, que non sei se Valentino las pode aquí encender. Chas! Magia. Pois temos aquí luces que tamén que nos van a puñer como dentro desta atmosfera e temos además o Cuarteto da Sinfónica de Galicia, que este é un luxazo poder contar con eles e nada, non me enredo moito máis, espero que vos guste a obra e xa vos deixo aquí co Cuarteto da Sinfónica de Galicia que lle pido un fortísimo aplauso.
Hola. Vale. Espera que temos aquí tantas cousas. Vale. Espero que vos gustara. A verdade que oye, espera, a verdade que está acoplando. No, a verdade que é unha obra algo distinta, algo pois igual rompedor, no? Algo que normalmente pois que non se fai aquí tampouco no conservatorio. É unha visión distinta, desde logo da música tradicional. Tamén algo que eu comentaba, que me acordaba agora, na miña defensa, no? Que o de unir como esta música popular, unir pois como todas estas ideas algorítmicas, matemáticas, de sonido, de luces, de programación, de cálculo que hai aquí, e unha idea que transmitir, que é esta idea do incendio, que eu creo que, polo menos eu, bueno, está mal que eu diga, pero polo menos eu metime dentro desa atmosfera dese incendio. Eu creo que é algo moi bonito, non? A fusión que aquí se dou. Tamén foi moi bonito que me acompañarades aquí, porque hoxe é un día moi especial para min, moi especial para min porque aquí se remata o traballo de todo este curso, que a verdade que os que estades por aquí, eu creo que me conocedes todos e sabedes que vos levo rompendo a cabeza todo o curso con isto, así que se acaba aquí. Moitísimas gracias a vos por estar aquí, moitísimas gracias porque é un luxazo poder ter aquí ao cuarteto da Sinfónica de Galicia, contar con eles, que é unha maravilla. Tú, da igual o que escribas, que eles van a tocar ben, é unha maravilla. O sea, aquí, así que un aplauso para eles. Tamén. Un aplauso porque además de que tocan todo, pois apréndese moitísimo con eles. Eu, nos poucos ensaios que tuvemos xuntos, eu xa aprendín todo aquí, xa lle deron a volta inteira a miña obra, de, Xairo, ponlle isto, ponlle outro. O que pasa que agora isto xa está feito, queda para a próxima, de verdade, os consellos que me destes, moitísimas gracias. Gracias de novo. Tamén quería dar as gracias a Guillermo Copelo, que está aquí, porque é o profesor de tecnologías do conservatorio, porque os sonidos que escoitastes gravounos el, que isto tampouco dixen ao principio, todos os sonidos que escoitastes aquí da electrónica eran tanto o cuarteto como amplificado, como tamén pois os sonidos de harmónicos, de tocar sobre o cordal, do chop, que están todos gravados por ele, así que un aplauso por el e todo o que me enseñou. Nada, e, bueno, isto tamén xa o dixen na obra de banda, pero vou repetir outra vez, gracias aos profesores que me acompañastes aquí no conservatorio, a miña tutora Paz, aos meus pais, a todo o mundo que está, ao final, teño que agradecer a todos os que estades aquí, no? Incluso individualmente. Gracias tamén ao noso técnico de luces que está aí, Valentín, se pode vir, un aplauso. E ao noso teclista, Alejandro, tamén, se pode vir, porque aquí, además de compañeiros e además de grandes profesionales na súa labor, tamén son as persoas que desafortunadamente son amigos meus e entonces, cousa que se me ocurre, cousa que acaban facendo. É unha desgracia terei que invitalos a cenar despois, pero a verdade que fan un gran traballo. Aquí, eu creo que eles dous, hasta Antonte, non sabían que tiñan que estar aquí e defenderon moi ben o seu traballo, así que un aplauso para eles. E nada, pois, bueno, pois con isto creo que se acaban aquí os 4 anos no conservatorio, que foron moi bonitos, e verémonos nos concertos. Eu seguramente me vexades nos concertos recollendo cables, que é o que vamos facer agora. Así que moitísimas gracias por vir, pechamos isto e todo o mundo a recoller todo isto. Gracias. Venga. En serio, vamos recoller todo isto. Vale, vamos recoller.